O próximo luns comparece no Senado o ministro de Asuntos Exteriores. Obviamente, o tema central e urxente que lle formularemos desde o Bloque Nacionalista Galego é a situación desesperada de Palestina. O Estado español ten que adoptar unha posición moito máis firme, moito máis activa e moito máis contundente con Israel. Israel é un Estado, ten un goberno criminal e asesino. A declaración do Estado palestino é unha demanda histórica, pero non se pode quedar aí neste momento. Hai que actuar xa. Hai que rematar coa impunidade de Israel, hai que rematar co xenocidio en Palestina, cesar os ataques en Cisjordania e Gaza. Hai que impedir o ataque a Rafat. Hai que romper relacións con Israel, relacións diplomáticas, económicas, comerciais, culturais. Hai que cercar a Israel. Hai moito tempo que non quedan palabras para definir e relatar o xenocidio que Israel perpetra en Palestina. Cada día, cada nova mañán, un novo error máis estarrecedor que o anterior aparece ante o que xa parecía imposible de superar. Máis de 30.000 mortos, aniquilan a poboación infantil. Fame, desesperación e terror na mirada de quen sobrevive esperando o día en que será unha víctima máis do exterminio. Porque ese é o obxectivo de Israel, exterminar a Palestina. A sociedade asiste estremecida a esta situación, unha situación que ten que parar xa e que ten capacidade de intervir, ten a obriga política e ética de intervir. E o Goberno español ten capacidade para intervir, ten capacidade para tomar decisións que podan parar a Israel. Israel quere illar totalmente a Palestina e para iso non ten ningunha dúbida en amenazar, en matar e en atacar. Amenaza e mata o pobo palestino. Amenaza e mata os profesionais dos medios de comunicación. Amenaza, mata e desprestixa membros de ONGs. Dous exemplos paradigmáticos, un deles o que intentou facer con UNRWA, intentando facer creer que esa ONG dependente da ONU, que leva moitos anos traballando para os refuxiados palestinos, fose colaboradora de Hamas. Non lle funcionou a Israel, pero pretendeuno. Outro exemplo, o que está pasando coa flotilla de activistas do Estado español que está esperando en Istambul para poder facer chegar a Gaza 5.000 toneladas de axuda humanitaria. O Ministerio de Asuntos Exteriores debe preocuparse pola situación. E unha cousa que lle preguntaremos é que medidas adoptou para garantir a seguridade dos activistas da flotilla que agardan en Istambul poder saír cara a Gaza ante os ataques e os impedimentos de Israel e demandaremos ao Ministerio que xestión se está a facer para garantizar que esa axuda humanitaria poda chegar a Gaza frente ás amenazas de Israel. Como decía ao principio, é unha obriga parar a Israel, é unha obriga política e ética que cese inmediatamente este exterminio do pobo palestino.